fermosa, verdade? Esta que escoitades é a canción galega máis versionada da nosa historia. É normal, porque é moi fermosa, pero tamén é certo que é unha canción moi triste. E por que será que unha canción triste ten tanto éxito entre nós? Por que non unha máis alegre? Moitas veces escoitamos aquelo de que os galegos as cousas vannos para o corpo, que somos morriñentos, que temos ese punto saudoso. Terá iso que ver coa canción. E a letra escribiu na Rosalía de Castro. Que sería para ela a negra sombra? E para nós? Teremos cada un de nós a nosa negra sombra? Negra Sombra converteuse no maior éxito da música galega xa dende a súa estrea no Gran Teatro de La Habana en 1892, no mesmo lugar que o himno galego, pero 15 anos antes. E triunfou enseguida, porque a canción une a letra dunha poeta xenial, Rosalía de Castro, coa música de Xoán Montes, un compositor non tan coñecido, pero xenial tamén. De feito, hai gravadas máis de 300 versións distintas da Negra Sombra, e ningunha perde ningún pouco do seu misterio. Así que antes de descubrir si temos todos a negra sombra, imos comprobar como é a negra sombra a que ten algo de todos nós. Eu creo que a melodía universal por excelencia dos galegos. Si, a negra sombra é, sen dúbida alguna, o tema estrela da música galega. Cando pensamos en unha comunidade galega, na comunidade galega pensamos unha canción, eu creo que moita xente, aparte do himno que pode identificar a máis xente, pensa sempre na negra sombra. Sintetiza, eu creo que parte a alma do povo galego. A Negra Sombra debe ser a canción máis cantada e máis chorada das cancións galegas. Negra sombra quema sombras, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando imagino que sida no mesmo sol te mostras e eres a estrela que brilla e eres o vento que soa. Si cantan esti que cantas, si choran esti que choras, e eso murmurio do río e esa noite e esa aurora. En todo estás e es todo para min e en min mesma moras, ni me deixarás ti nunca, sombra que sempre más sombras, ni me deixarás ti nunca, sombra que sempre más sombras. O que Rosalía quixo dicir con estes versos, o enigma da negra sombra, continúa vivo. O mesmo misterio que rodea a vida da escritora, que naceu en Santiago en 1837 e foi inscrita como filla de pais incógnitos. Súa nai era de familia fidalga e seu pai sacerdote. Non se coñece moito da súa infancia, pero parece que foi pouco á escola. E tamén hai moitas dúbidas sobre a relación co seu home. O escritor Manuel Murguía se foi feliz con el ou non. Con tantas incógnitas, a imaxe de Rosalía continúa envolta nun halo de misterio. Foi moi manipulada, Rosalía foi tremendamente manipulada. Moitas veces con a axuda de Murguía tamén para facela unha santa, para facela un mito do país. A santa, a santiña, a boa, a choroa, a dona das desgracias, todo isto limita moitísimo. E moitas veces fai que a xente fale dela sin lela de memoria, que a queira moitísimo sin lela de memoria, e que non se lle dea o valor, a dimensión inmensa que ten esta creadora como galega, como muller e como escritora.
Máis alá da súa xenialidade como poeta hoxe recoñecida, Rosalía era unha escritora profesional, algo insólito para unha muller na Galicia do século XIX. E aí sí que non hai dúbida de que o seu home a apoiou. Con el e coa súa filla maior formaban unha auténtica factoría literaria. Esta era a habitación das fillas de Rosalía. Nesta casa viviu os últimos 5 anos da súa vida de aluguer e sabemos que un dos lugares que utilizaba para escribir era este. Tiña o escritorio na habitación, pero fora tamén escribía neste recanto do xardín. De feito, xa vivía nesta casa da Matanza cando publicou Follas Novas, o libro en que se inclúe Negra Sombra. Nesta obra explora as fonduras do pensamento, mentres que en Cantares Gallegos, o seu poemario anterior, fai unha defensa de Galicia, da súa fermosura, da bondade das súas xentes. Rosalía valora as persoas, a tradición e incluso a música popular. A propia Rosalía era unha practicante de música moi competente. Tocaba a guitarra e tamén tocaba a arpa, a frauta, mesmo incluso o armonio. Segundo a súa filla Alejandra de Murguía, a veces incluso provocaba as iras do Manuel Martínez Murguía, que non era tan filarmónico e que se cansaba de escoitar na casa a todas horas músicas e acordes. A actividade profesional de Murguía levounos a cambiar de domicilio moitas veces e mesmo tiveron que vivir separados por mor do traballo del. Viviron en Madrid, na Coruña, en Santiago, en Valladolid. Unha inestabilidade que tamén era económica. Así, non nos sorprende ese pesimismo que transmite a obra de Rosalía, que ademais tivo sempre problemas de saúde. Esta é a cama de Rosalía, e aquí morreu. E din que xusto antes de morrer lle pediu a unha das súas fillas que lle abrixe aquela ventá para poder ver o mar. Un mar que é imposible ver desde Padrón e que para ela simbolizou sempre a idea do suicidio. De feito, o suposto suicidio na praia de San Amaro da Coruña do poeta Aurelio Aguirre, un posible amor de xuventude, foi un dos feitos tráxicos que marcaron a súa vida. As súas orixes filla de crego, de nai solteira, nai nobre, ademais, por outro lado, por tanto, orixes naquel momento consideradas sacrílegas. Tamén uns desafortunados amoríos supostos con Aurelio Aguirre na súa primeira xuventude, as penurias que pasou durante toda a súa vida, que foi, é certo que foi unha muller con pouca fortuna económica, con gran fortuna intelectual e artística, pero pouca económica, foron vistas moitas veces como causa e motivo da súa poesía. E un motivo que fai medrar aínda máis a súa lenda tráxica é o feito de que hoxe en día non vive ningún descendente de Rosalía. Ela tivo 7 fillos, pero morreronlle 2 de nenos. Houbo moitas negras sombras na súa vida, pero cal sería a que inspirou o poema? Que cree que era para Rosalía a negra sombra? Pois seguramente algo que tiña no seu subconsciente. Todos temos algo que ocultar ou que... non sei, algo. Yo qué sé, la tristeza de ella. Mira, tuvo una infancia durísima. Y cuando supo su auténtico origen, para ella tuvo que ser un trauma horrible. Alguns recordos da infancia. A sotana de seu pai, a sombra da nai que morrera. Temores e inseguridades, ese tipo de cousas. Ti que crees que podría ser a negra sombra? Pois eu penso que é a morte. No fondo, o que temos é unha negra sombra que nos persigue, que vai acabar levándonos ao cemiterio e que, ao fin e ao cabo, é a morte. Ela fala moi frecuentemente da morte tamén. Para min, que era unha negra sombra que estaba viva, que non se trataba de ningún morto, que se trataba máis ben de un amor no que se sentía culpable. A min cada me ven pensar nesta enfermidade do século XX, da que foi precursora Rosalía, dicen que a depresión. Teñase escrito centos e centos, por non dicir miles, de páxinas arredor da que sería a negra sombra de Rosalía de Castro. Realmente polisémico, ten todo o significado que queiras poñer. Dicir, a negra sombra, digamos que é un comodín que podes sustituir polo teu sentimento. Cando penso que te fuche, negra sombra que me asombras ao pé dos meus cabezales, tornas facéndome mofar. Cando imagino que se irá
esa estrela que brilla y eres o vento que zoa. Si cantan, es ti que canta. Si lloran, es ti que lloras. Y eso margurio do río y la noite y la aurora. En todo estás y ti es todo para mí, en mi mesma moras, ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombra. E temos todos unha negra sombra. Hai cada quen, eu creo que sí, somos galegos, así que de algún xeito marcados ou non por unha nostalgia, por unha morriña, por un impasse, eu creo que todos temos unha negra sombra que non debemos identificar como negativa, penso eu, non? Esa tristura que temos tamén a veces é fermosa. Home, que conste que a miña canción cántame, gústame moito. La música es más bien triste, pero también hay esperanza y brilla. Non creo que haxa ningún coro galego que non cante Negra Sombra, non teña cantado este tema. Non? Ademais, Negra Sombra é un tema galego que, por exemplo, é moi común que se canten coros de todo o Estado español. De toda España e de todo o mundo, porque a razón de compoñer a melodía veu porque Xoán Montes dirixía un orfeón en Lugo e compúxoa para ese orfeón, pero despois adaptou unha orquesta para presentala a un concurso na Habana, no cal, por suposto, gañou o primeiro premio, como para non darllo. De feito, a música ten que ter tamén algo especial para ser, xa oístes, ademais versións da nosa historia, e adáptase ao rock, ao folk, ao pop, e soa ben con calquera instrumento. E hai unha cousa moi curiosa e é que se seguiu reactualizando. Por poñer un exemplo, cando pasou do Prestige, o tema Negra Sombra foi un símbolo musical, de repente un tema que serviu para sintetizar o que estaba pasando e esa desfeita, non? Pero tamén volveu a pasar uns anos despois cando hubo incendios forestais en Galicia tan graves e tamén ese tema volveu a sair unido ás noticias e tal. E por si fora pouco, cando na película Mar Adentro de Amenábar, pois tamén é un dos temas que anda por aí con esa importancia, non? Nin me deixarás nunca, sombra que sempre me asombra. Podemos pensar que por ser unha canción de raíz folclórica nos chegue aos galegos, pero é unha canción que emociona mesmo pois, a públicos como chineses ou xaponeses. Está constatado. Un tema triste, pero un tema
que representa, é o máis representativo da música galega con moito, non? Polo número de versións que ten. Cando penso que te fuges, negra sombra que me asombras, oh, pedos meus cabezais, tornas facendome cantan esti que cantan. A musicación do poema Negra sombra de Rosalía é dos mellores exemplos que se atopan de como se debe musicar un poema. Creo que, inda que escoitemos a música, estamos pensando tamén na letra. Xoán Montes lle puxo unha música tan perfecta e tan acaída que xa non sabemos onde empeza a música e onde acaba a poesía. Eu creo que é dos casos nos que se produce unha mellor simbiose entre música e letra. Se cantan esti que cantas, se choran esti que choras, que é a parte como máis dramática, tamén de máis peso e tamén na que pode haber como máis carga emocional. E nesa decide subir a melodía. E esa parte sí que é un lamento, esa parte sí que é como... Pode chegar a ser máis desgarrada. Ten moita forza, ten moita forza. Escribir melodías boas é un arte. E aquí, Xoán Montes esmerouse. E vaya que si se esmerou. Xoán Montes naceu en Lugo 3 anos despois que a Rosalía, pero sen dúbida ten menos sona. Seguramente, en parte porque se viu eclipsado pola figura de Rosalía. Pero unha melodía como esta non sae da nada. Montes, para os que non o coñezan tanto, foi o xenio musical máis premiado da historia de Galicia. Daniela, sábese quen compuxo a letra da Negra sombra, pero e a melodía? Montes. Xoán Montes. Sí. Que pegada deixou en Lugo, Juan Montes? Él de aquí. Nace en Lugo, fue seminarista, allí se formó musicalmente, fue un músico extremadamente precoz, de modo que a los 17 años ya tenía composiciones importantes y se ve que era autodidacta, intuitivo, debía de tener una memoria musical prodigiosa. A produción de Montes é abundante, xéneros que van desde a música religiosa hasta a música de concerto, pasando por todo tipo de peces de salón, mazurcas, polcas. A Negra sombra pertence a un xénero, o da balada galega, ou liz, ou canción lírica en galego, que tuvo un papel fundamental dentro do que é a tradición compositiva de todo o romanticismo musical en Europa. Ese espíritu romántico de renacimiento de la periferia. A través da canción de concerto se podía traballar naquelas linguas que estaban na periferia do centro da gran tradición, como era o caso, neste caso, do galego. Este centro y periferia se desarrolla con el romanticismo. Y ese espíritu romántico es lo que tenía Montes. E falamos de Juan Montes, é o suficientemente coñecido en Lugo, que crees? En Lugo, bueno, creo que desde uns anos aquí, eu creo que sí, sempre tuvo moita presencia. Ademais, Xoán Montes no seu tempo foi todo un personaxe naquela época na que ser un compositor e ser de Lugo, estar vencellado á banda, etc., pois era un certo recoñecemento. Notase o moito cariño que tiña da xente cando se tratou de facer unha cuestación para construir un monumento que fixese honor a súa importancia como persoa, pois a cantidade de xente que puxo a peseta, non? Pois este unha peseta, este uns céntimos, este 50 pesetas, este 100 pesetas, pero ves, cada un coa súa pequena aportación e tantísimas aportacións, pois dice, isto é porque a xente o quería. E por que o querían? Mirade como era Montes, que o que gañaba nos concursos musicais repartiu entre os pobres da cidade. Un xesto apreciado, porque cando el morreu, os pobres xuntáronse e deron o pouco que tiñan para construir un monumento que honrase a memoria de Montes.
A dun home bo, que ademais o foi todo para a música na cidade, como pianista no Círculo das Artes, organista na Catedral, director da banda e fundador do Orfeón. Xa vedes, e sin apenas sair de Lugo, a súa obra puxo a música galega no mundo. A música galega, sen Montes, pois sería unha cousa moito máis fraca do que penso eu. Si Montes hubiera nacido en Berlín o en Leipzig, hoy sería un Mendelssohn o un Schubert, en el mundo entero. Pero nació en Lugo, vivió en Lugo y murió en Lugo, pues queda así. Es un auténtico genio. As composicións de Montes manteñen o espírito da tradición musical galega, pezas populares que el recollía. Negra Sombra, por exemplo, baséase nun alalado incio. Me duele, y me duele mucho, como buen gallego que soy, que de los 11 volúmenes que van publicados ya de las obras de Montes, pues prácticamente no hay ningún coro, ninguna orquesta gallega que interprete esa música. Negra Sombra, inda que foi unha obra moi divulgada, quizáis non era das que máis, pero foi finalmente a peza que sobreviviu na memoria colectiva como obra emblemática do xénero e tamén casi prácticamente como única obra coñecida deste compositor. El parece ser que a sacou a raíz dun alalá recollido na zona do Incio. Era un home en cuanto a música moi nacionalista, o sea, buscando música de raíces galegas. Non sei que cantiga popular sería esa, pero eu que son do Incio podo asegurar que o vento ten a música da Negra Sombra ali. Juan Montes coñecía profundamente a obra literaria de Rosalía de Castro e, de feito, musicou outros moitos poemas tamén desta autora. É unha poeta que, digamos, que escribía cun sentido da musicalidade tremendo. De feito, por exemplo, ten o poema este Miña Santiña, Miña Santasa, que parece un ritmo tal cual. Miña Santiña, Miña Santasa, Miña cabeza de calabaza. É dicir, ten aquela métrica toda. Era unha crack, a Rosalía de Castro era unha crack. Rosalía é un dos grandes mitos da nosa cultura e a imaxe que nos chegou dela é a dunha muller feble e chorona, pero sería realmente así? Como viviu aquela muller? Sabemos realmente como era Rosalía de Castro? Como cree que é Rosalía de Castro? Como cree que era como persoa? Hombre, non sei como definila, posiblemente como unha nostálxica. Yo pienso que era unha señora moi soñadora. Moi traballadora, moi muller da súa casa, dos seus fillos. É que sufreu moito, que pasou moitas, e que luchaba moito. Forte, tiña que ser forte, eu penso que sí,
Era unha muller que loitaba contra as injustizas do seu tempo. Moi crítica. Loitadora por Galicia, eso sí. En principio era como unha muller queixosa, como unha muller como inválida, como non sei que, cando realmente día tras día se está vendo que era unha muller con empaque, cunha personalidade tremenda, cunha persona afincada na realidad, que tería os seus rollos como temos todos, pero que era, olles, totalmente distinto a como nos la venderon, non? Sensible sí, pero para defender aquilo no que cría, Rosalía era unha muller valente que non se botaba atrás. Escribiu en galego nun tempo en que o galego era unha lingua marxinal. Cantaba a dureza da vida dos labregos e dos mariñeiros, a fame, a emigración, a explotación dos seus paisanos en terra allea. Así que esa imaxe que hai dela de muller feble non é tanto así. E Rosalía revélase tamén como poeta social que loita contra as injustizas do seu tempo. En Rosalía de Castro hai unha especie de prefeminismo, unha especie de prenacionalismo galego, unha especie de, casi diría, precomunista, pola forma na que defendía as persoas máis desfavorecidas da sociedade. É dicir, hai unha serie de valores na poesía de Rosalía moito máis importantes, creo eu, que o lamento. Ela ten unha gran empatía coas mulleres, e cos pobres, cos humildes, cos nenos, cos desgraciados da fortuna. Castellanos de Castilla, tratade ben os galegos. Cando van como as rosas, cando ven como a negros. Entonces, ella vivía isto. Rosalía o que fai é transmitirnos algo que está o que estaba naquela realidade galega e que sigue estando. Cando penso que te fuche, negra sombra que me asombra, o pé dos meus cabezales tornas facendo me mofar. Cando masino que sida, no mesmo sol te me amostras, y eres a estrela que brila, y eres o vento que zoa. Si cantan es ti que cantas, si choran es ti que choras, y es o marmurio do río, y esa noite es aurora. En todo estás, e ti es todo, pra min e en mí mesma moras, ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombra. Rosalía ten moitísimas máis dimensións que ser unha... que aquel poema que nos aprendemos todos na escola, non? De adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, e que o decimos así con medio como desidia, e como dando a entender que Rosalía era unha poeta costumbrista. E hai unha trascendencia en Rosalía de Castro alucinante. Cando ela di daquelas que cantan as pombas e as flores, sabe o que di. Está dicindo precisamente que ela sabe que dentro ten outras cuestións máis profundas que todas as cuestións poéticas que se adoitaban a escribir. Rosalía é unha auténtica poeta trascendental. Hai poemas de Rosalía como o propio Negra Sombra que son super enigmáticos no seu contido. Para mí é o poema rosaliano por excelencia, para o mundo tamén, porque está traducido a moitísimas linguas. Sería un poema dos intimistas, posiblemente o máis intimista, o máis desacougante de todos. E a meu modo de ver ten a característica de que está escrito en versos moi curtos, que é un poema moi curto, con estrofa moi fácil, con palabras absolutamente
accesibles para calquera persoa, dun material tan sinxelo aparentemente, crear un dos poemas máis desacougantes de todos os tempos, creo que só pode fazer a grande artista que era ela, evidentemente. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando maxino que sida, no mesmo sol te me amostras, e ere la estrela que brila, e ere o vento que zoa. Si cantan, esti que cantas, si choran, esti que choras, e es o marmurio do río, e esa noite, e esa aurora. En todo estás e ti es todo, para min e en min mesma moras, nin me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Por que esta canción ten ese éxito? Eu penso que a súa ambigüidade que fai que leamos de alguna maneira cada quen a nosa negra sombra do momento, aquilo que nos atormenta, o que nos preocupa, o que fai que nos leamos a nós, o que nos sintamos a nós mesmos na letra da canción. Cada vez que a canto me emociona, o sea, non é unha cousa de falar por falar, é unha auténtica realidade. Para mí é unha peza exquisita, única e un auténtico referente da música en Galicia, pero, bueno, por encima de calquera outro. Temos aí un grande mito que nos une a todos. É impensable que Rosalía non una aos galegos, úneos de 50.000 maneiras, pero úneos. Si cantan esti que cantas, si lloran esti que lloras, y eso marmurio do río, y esa noite, y esa aurora. En todo estás e ti es todo, pra min y en min mesma moras, nin me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras. Nin me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras.